A primeira das grandes citas tiña lugar o venres pola tarde na Pobra, onde o desfile de disfraces e carrozas congregou a medio milleiro de participantes. A comitiva percorreu as principais rúas do casco urbano, dende a Covecha ata a Rúa Castelao, onde se celebrou o concurso de disfraces que repartiu máis de 4.000 euros en premios. Xa pola noite foron as rúas de Noia as que se encheron de música e cor co desfile París-Dakar, con máis de 1.000 participantes, entre os que destacaban numerosas comparsas procedentes de outras localidades, como Tomiño ou Vimianzo, que se fixeron cos primeiros premios do certame. O sábado tocoulle a Quenda Boiro, quen trasladou o seu desfile do martes a esta xornada, na que o bo tempo favoreceu a afluencia de xente. Ademais, o pasarrúas amenizado polas agrupacións musicais de As da Boina e a Dorniña da Banqueiro, a xornada rematou cunha gran festa na Praza de Galicia, onde, tras a entrega de premios, actuou DJ Matrek. O domingo Entroido chegaba a súa fin cos numerosos enterros que se celebraron en Boiro. Os sábados pola tarde os veciños de Escarabote despedían o Felipiño, mentres que o domingo pola mañá tiña lugar o enterro da Cunca en Praia Xardín e pola tarde os veciños de Banqueiro celebraban o do Oso.